Boas estresadas. Voltamos con outro vídeo para o noso diccionario. Esta semana a palabra comeza coa letra B, de demisexual, que é unha orientación sexual que se atopa a medio camiño entre a sexualidade e ser unha persoa sexual. Se non sabedes o que significa, podedes ver o primeiro vídeo da nosa sección o noso diccionario. Volvendo ao choio. Demisexual quere dicir que unha persoa para ter relacións sexuales vai a necesitar unha forte conexión emocional con outra persoa. Por lo tanto, o tema de amor a primeira vista non vai a funcionar con ele. Por que? Porque, como xa dixemos antes, necesitan involucrarse emocionalmente. Por lo tanto, necesitarán unha amizade ou enamorarse. É dicir, tempo e conexión especial. E así poderán ter necesidade de ter relacións sexuales. Este vínculo é un requisito para que haxa atracción. Aquí é onde debemos diferenciar entre atracción sexual e querer ter sexo. A atracción sexual é algo que se sinte, non é algo que queiras facer ou non, mentras que as relacións sexuales ti podes querer ou non. Ti decides, eso é importante. Nos comportamentos sexuales sempre hai que dialogar. Por lo tanto, espero que soubera que me explicase ben sobre o que é a bisexualidade e vémonos para a semana coa letra E.